A forma correcta para denominar a capa de aire que rodea a Terra é atmosfera, con acentuación grave. Na nosa lingua, igual que na maioría das linguas románicas, o acento non recae sempre na mesma sílaba da palabra, senón que esta maior intensidade articulatoria pode recaer en distintas posicións. Esa é a razón de que teñamos formas agudas, graves ou esdrúxulas. E nas linguas como a nosa, en que o acento pode variar a súa posición, cando se toma un préstamo doutro idioma, procúrase manter a posición do acento da lingua da que foi tomada. É o mesmo cos cultismos, sexan de orixe grega ou latina. Vese como debería ser a pronuncia originalmente, establecese cal é a correcta para nós. No caso de atmosfera, estamos diante dun termo que se creou no ámbito científico, que se documenta a partir do século XVI, e pro que se botou man de dous elementos gregos, atmos, que significa vapor, e esfaira, que significa esfera. E vendo o étimo do que procede, a acentuación que lle corresponde é, como dixemos, a grave. Esa é a regular, a que aparece noutras formas que tamén se formaron a partir de esfaira, como biosfera, estratosfera ou hidrosfera, por citar algúns exemplos. Dicíamos que, en principio, foi un termo do ámbito científico, pero que hoxe é habitual na lingua. A parte da acepción mencionada, da capa de aire que rodea a Terra, tamén se utiliza como unha unidade de presión no campo da física, pero tamén serve para denominar o ambiente que rodea algo ou mesmo as circunstancias ou as condicións que acaban por influir en nós. É o que atopamos en exemplos como unha atmosfera de violencia ou unha atmosfera romántica.